Galicia rexistrou no ano 2018 preto de 5 millóns de visitantes, o segundo mellor dato obtido na historia en canto ao número de turistas. Ademais, Román Rodríguez destacou que Galicia é a comunidade onde máis medrou a estadía media. Este incremento permitiu que no sector hoteleiro se conseguisen uns ingresos de 295 millóns de euros. O turista é máis fiel, está máis tempo, é máis rendible, pero por qué? Basicamente porque topa produtos e recursos turísticos que o fan estar máis tempo nos seus destinos. Iso é que hai unha millora, ou se traduce nunha millora cualitativa do que é a oferta do destino e que posibilita que o turista queira estar máis tempo en Galicia. O conselleiro destacou tamén o dato de desestacionalización. No ano 2018, o 60% dos turistas chegaron á nosa comunidade fora dos meses de verán, o que permitiu estabilizar o empleo. E iso nos quere dicir que as políticas de xeración de recursos e de xeración de produtos máis alá do tradicional ou do máis tradicional sol e praia están tendo bons resultados e son ben aceptados polos demandantes, é dicir, polos usuarios. Iso nos fala, en certa medida, dun turismo sano, dun turismo que non depende exclusivamente dun único vector, como pode ser o sol e a praia, e que estamos medrando fundamentalmente no que se denomina no sector temporadas media e temporada baixa. O dato máis significativo, a creación de emprego. Un sector económico, como é o turismo, ten que ter unha traslación ao emprego. E, neste sentido, realmente estamos moi satisfeitos da dinámica evolutiva do emprego. Nos últimos anos houve un crecemento constante. Neste último ano, pese a reducción dos turistas en global, hai un incremento do emprego. Estamos a falar de que baixamos en turistas, pero incrementamos o emprego prácticamente, en máis de 6.000 novos empregados no sector turístico. Iso quere dicir que avanzamos cada un sector de maior calidade. Na análisis territorial, Pontevedra é a provincia que máis demanda recibe ao longo do ano. Ademais de todas as persoas que visitaron Galicia o ano pasado, 1,4 millóns foron turistas internos, é dicir, cidadáns doutros municipios galegos, e 1,3 millóns chegaron á nosa comunidade dende máis de 180 países estranxeiros. Levamos uns anos, o que vamos de ver, espectaculares, tanto en cantidad como en calidade, e fundamentalmente en calidade é o que máis nos importa, máis capacidade de gasto, máis rendabilidade, máis emprego, máis empresas, máis riqueza, en definitiva, para o país, e tamén nos interesa ver e poñer de manifesto os datos que aquí se expuxeron, como supoñen ou están de acordo cas liñas estratégicas impulsadas desde o punto de vista, neste caso, da Xunta de Galicia. En definitiva, a Xunta de Galicia fixo un balance moi positivo tras acadar no ano 2018 o máximo histórico de turistas cun aumento do 68% no último lustro.